Estamos a recibir xa as novas ofertas para a renovación dos contratos a partir do próximo 1 de agosto, con 2 meses de antelación a gran maioría, e, polo tanto, é o momento de analizar esas ofertas e analizar se son acordes á situación do sector. As ofertas que están chegando son ofertas de duración 12 meses, como así obriga a lei. Quero incidir nesto porque sempre acabamos as ofertas son a 12 meses, os únicos que podemos renunciar a esa duración de 12 meses somos os produtores e, sin embargo, seguimos asistindo renovación tras renovación á duración de 3 ou 4 meses. Insistimos nesto porque os produtores o que queremos é estabilidade, porque para o sector é moi importante precio, pero tamén estabilidade que haxa unha referenciación acorde á situación e non os intereses de cada industria en cada renovación de 3 ou 4 meses. Como digo, todas as ofertas que estamos recibindo son na liña de manter o precio actual, pero, sin duda, é imposible aceptar estas ofertas na coyuntura que temos na actualidade. Seguimos asistindo a un peche masivo de explotacións. No que vai de ano, en Galicia xa son 92 explotacións menos só hasta o mes de abril, que son os datos oficiais que temos a día de hoxe publicados polo Ministerio, co cal o dato interanual de abril do 24 e abril do 25 son 369 explotacións menos en Galicia, 649 en todo o Estado, co cal estamos falando dunha desaparición en Galicia algo superior a unha explotación ao día, co cal, o que está claro é que este ritmo é superior ao ritmo de peche de explotación do resto de comunidades, co cal algo temos que facer para paralizar, porque xa estamos nunhas cifras de 5.154 explotacións en Galicia, co cal é un número xa moi baixo e que sigue con ese goteo constante de peches. A nivel de produción, xa temos o dato de abril e, polo tanto, podemos afirmar que aquilo que falábamos fai 3 meses dun posible cambio de tendencia en que Galicia sostiña a produción do resto do Estado, é dicir, no resto de comunidades autónomas xa había unha caída importante da produción que era sostida por un incremento de produción de Galicia, pero o último dato é xa unha caída tamén na produción galega. É certo que é unha caída inferior á media do Estado, pero o que deixa claro é que xa queda pouco marxen para as explotacións que se manteñen, que sosteñan esa caída de produción das explotacións que pechan. Estamos falando dunha caída de produción en España do 1,77%, co cal é unha caída importante que tamén está pasando en outros países da Unión Europea, co cal estamos nunha tendencia de caída de produción que se ten que parar, porque non olvidemos tamén que España é un país deficitario, co cal, canto se cae a produción, seremos máis deficitarios e dependeremos máis de terceiros países. A nivel de comparativa de precios entre comunidades, aquí resaltar un dato positivo. Fai uns meses pechábamos unha campaña de precio xusto xa, onde reclamábamos a necesidade de igualar polo menos o precio de Galicia ao resto de España. Existía ese diferencial de 4 céntimos menos que cobramos de media os produtores galegos respecto á media do Estado, por encima con un leite de mellor calidade a nivel grasa, co precio que ten a grasa ahora mismo, co cal as industrias polo leite galego obteñen maior beneficio que polo leite de outras comunidades. No dato xa do mes de abril se demostra que a campaña si funcionou, ao menos en parte, no sentido de que houve unha reducción de 4 a pouco máis de 2 céntimos ese diferencial. Sin embargo, aínda hai diferencial, co cal aínda vamos incidir máis nesta necesidade de igualar precios e vamos a incidir tamén no incremento maior do precio, porque se leva producindo no resto de
países da Unión Europea un incremento importante, donde en abril a media da Unión Europea está por encima dos 53 céntimos, mentres que aquí estamos nos 48,90, o último dato de abril, ou os 50 céntimos da media de España, co cal, bueno, é certo que houve un incremento, ese incremento maior en Galicia na última renovación, nos últimos 4 meses, pero estamos aínda lonxe máis lonxe do resto dos países e da media da Unión Europea, co cal é necesario que haxa un incremento importante de precio nesta renovación. Aquí tamén incidir que se ben é certo que nesta última renovación se produciu esa mellora no diferencial que as outras comunidades, pois que se produciu algo que xa denunciábamos tamén cando pechábamos esa campaña, era do aumento da desigualdade interna entre produtores grandes e pequenos. Pasamos no último dato dun diferencial de 6 céntimos no anterior dato dun diferencial de 6 céntimos entre as explotacións que menos cobran e as que máis cobran, a un diferencial de máis de 9 céntimos na actualidade, co cal, bueno, esa é unha cantidade totalmente injustificable para leite de igual calidade ou de similar calidade, co cal, bueno, pues aquí está claro que foi unha estrategia das industrias para reducir ese diferencial co resto de comunidades, pero deixou na estacada sin ningún tipo de incremento de precio a moitas explotacións, a miles de explotacións que non viron apenas incrementado o precio nos últimos meses, non? Como dicía, a nivel de materia de calidade, o leite galego segue a estar por encima da media do Estado, co cal na situación actual de mercado donde a manteiga segue en precios moi elevados, un 16% de incremento no último ano a situación actual, pero xa tivemos os últimos meses con incrementos do 30% e próximos ao 40%, quere dicir isto que a grasa ten un valor moi importante, un contravalor que saca a industria pola grasa do leite, co cal, bueno, pues, a situación para eles é moi boa e, polo tanto, creemos que debe ser compartida ao longo de toda a cadea. Como decía, os precios medios da Unión Europea están en torno aos 53,40 e temos precios de Alemania cerca dos 55 ou Dinamarca xa superando eses 55 céntimos, non? O Holanda, que tamén ten efectos importantes en leite que baixa, ou fundamentalmente en produtos elaborados que baixan para España, pois no entorno dos 55 céntimos, co cal a industria xa non pode facer aquilo que decía que facía fai un ano de traer leite de outros países que lle compensaba, porque evidentemente en outros países do noso entorno o precio é moi superior ao que estamos cobrando en España e moito máis en Galicia. Tamén outro dato importante o precio da leite spot, da leite en cisternas, donde pues está en torno a 59, case 60 céntimos, o último dato publicado polo Observatorio Europeo, co cal, pues este é un dato que se utiliza para ver evolucións a corto plazo do precio do leite. O normal sería que o precio do leite na Unión Europea volver a repuntar ao longo dos próximos meses, co cal o que debería ser é que aquí tamén sucedera o mesmo, e para iso, nesta renovación de contratos que vamos a ter que asinar antes dese 1 de agosto, pois é necesario que haxa uns contratos adaptados a esta realidade, a esta boa situación do mercado lácteo a nivel galego, a nivel español e a nivel europeo, para que non só se beneficien as industrias, senón que os produtores necesitamos ter eses beneficios a maiores para, dunha vez por todas, parar este goteo continuo de peche de explotacións. Moi bo día, moitísimas gracias por vir á convocatoria da roda de prensa de Unións Agrarias. A realidade é que é un momento importante, temos mes e medio para cerrar os novos contratos. O planteamento é cerralos ao período que marca a lei, 12 meses, e, por lo tanto, estamos nun momento que necesitamos cerrar, e cerrar las dos vías, precios xustos
É dicir, o obxectivo é chegar á media da Unión Europea, non estar ni siquiera por riba como hai países como Alemania que está por riba desa media, pero sí creemos que é un bon momento para negociar. O sector está en un bon momento, por lo tanto é o momento óptimo para poner en riba da mesa que é o que plantexamos desde Unión Agrarias. Vou empezar por onde remataba Óscar, que é no punto crioscópico. Vamos a ter varias iniciativas. Creemos que a ubicación dentro do que son as primas de calidad non ten razón de ser. Vamos a pedir que se elimine dos contratos o contenido, esa cláusula que se introduce dentro dos contratos. Creemos que nula de pleno dereito e vamos a facer ou ter dúas iniciativas desde xa. A primeira hoxe trasladamos a FENIL a través de unha carta a solicitude da eliminación do punto crioscópico solo sirve para penalizar e non ten razón de ser de telo dentro do que son as primas de calidade. É dicir, o leite, o punto de congelación, que é o que mide o punto crioscópico, o que determina é se o leite ten agua ou non a ten. Se ten agua hai que descalificar o leite, por lo tanto non hai que pagalo, e se non o ten non pode ser un motivo de introducilo en un lugar que non lle corresponde. Por lo tanto, vamos a solicitar a FENIL, que é a Asociación de Industrias Lácteas que engloba a maior parte, ou polo menos as máis importantes, que elimine o punto crioscópico dentro dos contratos. O segundo que imos facer é presentar diante do ligado, do laboratorio interprofesional, para que se introduzca un punto na orde do día da semana que ven, donde se empece a debatir e desde logo donde se empece a ver e seguir co estudio que hubo no seu momento de que cada explotación ten o seu punto crioscópico e non ten razón de ser que este dentro da cláusula dos contratos, e o terceiro, se non ten efectividade isto dentro do legal e dentro da FENIL, o que imos a combatir é judicialmente esa cláusula. Nos parece unha cláusula a todas luces abusiva, só sirve para penalizar. Sabemos que hai momentos como este que son especialmente críticos porque as olas de calor o que fai é introducir unha variación importante e, por lo tanto, a industria pode ter a tentación de penalizar o leite. E non o imos a permitir. O ano pasado sucedía, estábamos nunha situación parecida. Estos días, lóxicamente, polo calor, o que a lóxica nos din, e técnicamente o que nos din os técnicos, é que vai haber variaciones no punto crioscópico e o que van a servir é para penalizar. E, por tanto, non ten razón de ser. Por tanto, tres iniciativas en ese sentido. Creemos que ten que imperar a lóxica e, sobre todo, ten que imperar polo momento no que estamos. É dicir, hai unha madurez no sector e unha profesionalización que é obvia. É dicir, outro día había unha xornada FENIL en Madrid na que eu estuve presente e me sorprendía o que decía FENIL. Os produtores, o sector produtor en este país fixo os deberes, fixo unha aposta por innovar, modernizar, se apostou claramente por modernizar o sector produtor e aí está, somos punteiros a nivel mundial en estes momentos, pero a industria láctea non fixo os seus deberes, sigue utilizando a mesma práctica, é dicir, introduce un cartón de leite, non valoriza, polo tanto, os produtos e non fixo os deberes, e, polo tanto, son eles os que teñen que dar un paso. Non parece normal, é dicir, que tendo un mercado como o español, que estamos por debaixo do consumo, producimos menos do que se consume internamente, que estemos pagando menos o leite que países como a Alemania, que produce moito máis do que consumen internamente e que teñen que utilizar a exportación como unha moneda de cambio. Por lo tanto, hai que introducir eso. E o que imos a facer é poñer en riba da mesa, é dicir, esa rigurosidade que trasladamos sempre desde Unións Agrarias e somos conscientes que a industria ten dificultades de negociar. É dicir, se nos pedimos contratos de 12 meses e pedimos que se obxectivicen esos precios, o que creemos é que tamén a industria necesita esa estabilidade, que os contratos, en lugar de ir a subastas cada 3 meses, pois que sean a 12 meses con a propia distribución e que haxa tamén, que se modifique a legislación tamén para beneficiar a industria e que eso sirva para que nosotros teñamos estabilidade. Non o que necesitamos en este momento onde se están facendo inversións importantes, onde estamos xogando a esa modernización nas explotacións, e que esa estabilidade a teñamos todos e, por lo tanto, somos conscientes de que eso hai que facerlo e, por lo tanto, vamos a ir da man ca industria para conseguir eso, que eles tamén teñan estabilidade. Pero esa estabilidade ten que ir ligada necesariamente a que non la den a nós. É certo que hai moitos factores para que desaparezcan as explotacións. Non nos podemos permitir o luxo de que siga desaparecendo algo máis dunha explotación cada día no noso país, en Galicia.
369 de abril do 24 a abril do 25. É unha auténtica barbaridade. É máis dunha explotación ao día que desaparece. E un dos factores importantes non podemos olvidar cale, que é o precio do leite. E sobre todo con esta brecha que se está abrindo entre pequenos e grandes, que non se dá justificado. Hubo unha parte positiva na campaña que fixemos de precios xustos, conseguimos reducir o diferencial co resto de comunidades autónomas, pero se ensanchou entre pequenos e grandes. E pasamos dun diferencial de 6 céntimos a 9 céntimos na franja máis baixa de menos de 100.000. Claro, eso está apretando os produtores dunha forma que os está obligando a marchar. E esa produción que se está abandonando por abaixo non se está cubrindo cos grandes. Por lo tanto, outra das cuestións que esa xornada denunciaba a FENIR era que está vendo cada vez máis unha brecha entre a produción a nivel mundial e o consumo. Está aumentando o consumo e está baixando a produción, co cual nos vamos a encontrar a corto plazo con que temos que, dunha vez por todas, dar un paso para evitar todo isto. Pero, claro, se a industria traslada un mensaje e a continuación con unha man de unha cousa e na realidade falla contraria, é moi difícil que podamos darlle solución a todo isto. E vamos a solicitarle a Xunta dúas cuestións. A primeira é a súa mediación, a súa intermediación, que actúen como intermediarios na negociación que temos aberta e que hai que rematar antes do día 31 de xullo. Para que? Para que certifique que realmente non existe esa negociación. Necesitamos que haxa un mediador obxectivo pois que traslade a realidade o que sucede. É dicir, que o que temos en riba da mesa son contratos de adhesión, nos guste ou non. A industria toma a decisión, é dicir, que estamos na peor das situacións. A arbitrariedade da industria toma a decisión de canto quere gañar e en base a eso nos presenta os contratos e nos ou firmamos ou non nos recollemos leite. Por lo tanto, temos que necesariamente ter un mediador obxectivo, neutral, que de unha vez por todas faga isto. E sobre todo a seguinte: utilizar todos os instrumentos e resortes que ten a Xunta de Galicia, primeiro, para que desaparezca o diferencial que sigue existindo co resto de comunidades autónomas. É certo, o reducimos a mitad, pero sigue existindo. Si quitamos a Galicia da media, que esa é un cálculo que está endemoniado, porque, claro, cando utilizan as medias con Galicia, hai 2 céntimos, e ahora prácticamente non existe. Pero si quitamos a Galicia desa media, baixamos de 4 a 2, pero sigue existindo. Por lo tanto, é fundamental que desaparezcan unha vez por todas. E ollo, que non teña a tentación as industrias de que ese diferencial o reduzcan baixándolle aos grandes para igualarlos aos pequenos, senón que ten que ser o contrario, que sean os pequenos os que suban o precio para que cheguemos a esa situación. E a segunda é reducir algo que non hai forma humana de justificarlo, que é esa diferencia entre pequenos e grandes, que está en 9 céntimos, é unha barbaridade absoluta. E, por lo tanto, o que vamos a solicitar a Xunta de Galicia é que dé un paso adiante e que deixen de utilizar a Galicia como o nivelador dos precios a nivel estatal. Temos prácticamente o 46% do leite que se produce dentro do Estado español. Eu creo que é a primeira vez que non damos compensado as baixadas que hai de produción a nivel estatal. Sempre o incremento de que se producía en Galicia cubría a baixada de produción no resto de comunidades autónomas. É dicir, fruto do que está sucedendo do abandono que vos decía, non están cubrindo os grandes a produción que están perdendo os pequenos, e creo que é o momento de dar ese paso e de ter unha decisión por parte da Xunta de actuar en ese sentido. Estas son as iniciativas que vamos a ter. En mes e medio vamos a saber realmente como está. O noso objetivo é que os precios en Galicia cheguen á media da Unión Europea. Ese é o que nos parece de justicia, porque o mercado, como ben explicaba Óscar, o que indica é que se poden incrementar e se deben incrementar, e as propostas que nos están trasladando entendemos que vai a ser para incrementalas, pero creemos, e así o estamos falando con algunha industria, que os 4 céntimos de diferencia que existe de media con Galicia como mínimo debe ser o objetivo que nos marquemos para os próximos 12 meses e que introduzcamos unha cláusula de variabilidade dependendo. Se hai un 5% de variación nos precios a nivel de Unión, os precios industriais que producen caídas, non temos ningún tipo de problema en que haxa baixadas, pero tamén se vai en sentido contrario, que eso se repercuta xa no precio e que non haxe que estar en esta dinámica de negociar cada 3 meses, porque é malo para a industria, é malo para a distribución e é malo para o sector produtor. Sería bo
que é esa madurez que alcanzamos todos, que tamén a industria teña e empeza a facer as cousas como hai que facer.